os ladróns sempre van un paso por diante de nós, pero que mirade agora os carteiristas que nos quitan a carteira, que dan as nosas tarxetas de crédito, que fan con elas, pois pagar pequenas cousas, pois os peaxes, así cousiñas que non lles pidan o PIN. Claro, poden pagar, pero non poden sacar desas tarxetas cartos en efectivo. Hai, a toda agora, Espiño, porque atoparon o método, non? Atoparon o método, porque mirade, o método aquí o tedes, rascas da 11. Os ladróns collen as tarxetas, claro, como non piden o PIN hasta os 50 euros, van mercar en varios vendedores rascas da 11, porque pillan, ao final algo sempre toca, 1 euro daqui, 5 euros da Ló, 10 euros da Colá. Javier, detectaches ti algún caso destes? Sí, esto é habitualmente, sobre todo por aquí non tanto, pero pola calle Barcelona, en un quiosco que hai ali, continuamente. Claro, veñen, me das un rasca de 10 euros, e yo das, ti non sabes se a tarjeta é robada ou non é robada. Pareceme moi mal, pero bueno, no fondo tamén están dando algo de labor social comprando os cupóns da 11. Tamén hai que pensar por ese lado.